A ver, fala. Que queres que... A ver, eu falo o que queiras. Bla, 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 bla. No moucho de verdillo a xa mordeulle un can. No moucho de verdillo a xa mordeulle un can. No moucho de verdillo a xa mordeulle un can. Un can a xa mordeulle un can. Na marcha da barralla xa marrallan can. Na marcha da barralla xa marrallan can. Na marcha da barralla xa marrallan can. An can a xa marrallan can. Cué! Está como moi ortopédico, en realidad. Por qué? Ves as costuras a todo, non? Claro, pero eso está ben. Como cando a primeira vez que vas a luar, ver o ladrillo e todo, fai un frío do carallo. Perde a magia, perde a magia. Eu a que fun varias veces. Tamén, así que... Ai, pois eu unha vez que fun de público. En público. Sí, cando foi o 25 das Cantareiras, eu fun. Pero que día algo, cosa logo de artista. Bueno, eu fun de artista tamén. Imos. Sempre sai algo de luar. Sí, a ver, é que todo o mundo pasou por luar, vamos a ver. Todo el mundo. E que tal a tua experiencia en lugar? Cal delas? Se contame as que tu ves. Pois mira, a primeira que fun debía ter 4 anos. Non me acordo de nada. Según miña nai deronnos un bocadillo con pan duro. Ya xa vai. Mexeime. E volvín para casa cas brajas de Martita. Eu era segundo da fila. Entrevistaran, falaron con Fabián, e Fabián, que era o primeiro da fila. Que era o máis pequeno da altura, que era. Pois, non sei se. Que era o que facíamos con 4 anos. É que son de gesticular. Tipo idea, levanta, senta o que queres. Vou intentar non peidear, Eu creo que empecé con 3 anos. En Verdillo, na asociación Arome de Verdillo. Houve un momento en Verdillo que eu creo que todo o mundo pasou por Arome. Miña nai tiña esa cousa de que ti vas ser como os outros nenos. Se os outros nenos van aí, ti vas. E fun. Tuve unha idade tonta que debiu ser con 12-13 anos, que é exactamente o mismo. Todo o mundo, porque empezar a adolescencia, empezar a fazer outras cousas, eu que sei. Todo o mundo deixou eso, e eu deixei tamén. Houve un momento na vida que cambiei de amigos por certas circunstancias na adolescencia. Estuvo cunha xente que... Porque ademais eu fun a gaita tamén. Vale, tamén deixei gaita, o sea, deixei todo o que tiña que ver ca asociación. Houve un momento que volvemos a reganchar con gaita. O que sí que nunca deixei de facer, porque aparte do folclore, o sea, realmente moitísimas actividades, e unha era a teatro. Non deixei de ir a teatro. Eso sí, porque ademais a min teatro usaba moito de pequeno, e ademais estaba guai porque viñamos aquí a Carballo ao Fiot con María Esmorís, que é unha persona maravillosa que nos levaba a todos os sitios. Temos 50.000 aventuras con ela de pequeno, algunhas que non se poden contar en cámara porque son ilegales, pero temos aventuras con María. De ir todos empaquetados no coche, Rocío deitada no suelo do coche porque llevamos 7 ou 8 no coche, e Rocío tapada con... Isto é verdad, tapada cos abrigos para que por se vira a policía. Nós mentábamos ese rollo na cabeza, e íbamos aí todos ao Fiot e víamos as obras que antes, o sea, non era tan caro como ahora, me parece. Aí houve un momento que se replantearon: queremos volver a dar clase de gaita, queremos que volver a ver escolas de gaita, vos fostes alumnos, queredes volver? Dixemos que sí, vale, pa diante. E daquela fomos pouco a pouco volvemos a entrar a pandereta. E finalmente, cando conseguimos a xente, preguntamos a xente que bailara antes se querían volver, e vamos a empezar un grupo de xente nova, enténdese, 18, 20 anos. Teño contacto, pero eu creo que non me dou conta do contacto que teño, porque, por exemplo, en Verdillo hai unha figura que é Consuelo, a Queixeira, a Campela, como... ten moitos nombres. Eu creo que a máis conocida é Consuelo dos Queixos, fora de Verdillo. Sempre unha persona que a calquera actividade que había iba e encantáballe cantar, cantaba a todo o mundo, pero claro, eu era pequeno, eu era un adolescente na edad do pavo, eu dicía, estas personas, unha vella aburrida que quere cantar, o sea, non o valoraba. De feito, non houve unha obra de teatro porque esa señora apuntaba a todo, e houve obras de teatro que ela foi, e acórdome, pero non me acordo da canción, acórdome que nos enseñaron a canción para cantar unha obra de teatro, que era algo dun antroismo. Eu non me acordo ben, non me acordo de nada. A señora ademais mandaba.
que Consuelo apetecíalle, e dixo, pois para esta obra, porque era unha obra para Antroido, pégalle ben esta canción, temos que cantar isto. Pero ademais era un rollo de crear nosa obra, eu non me acordo como era o conto. En Verdillo sempre tiñas por unha parte por outra, había ligada esa parte do folclore, pero eu non había, ou polo menos a mí non me chamaba a atención. Sempre estaba o de rollo, que é baile gallego? Pois baile gallego é fin de curso, vas, bailas, vísteste, e xa está. Día da Muñeira, vísteste, ves aquí ao centro do caballo, baila. Para min o folclore era eso, cando era pequeno. Pois acórdome da primeira foliada que fun, que creo que era un bar de Laracha, que creo que cerraba, non me acordo como era a historia, que facía unha foliada. Non sabíamos o que era, e decidimos ir. Fomos solo para ver. Gustárame, fora divertido, non sei que, non sei canto. Estaba Miro, que era o noso profesor de pandereta por aí. Non bailábamos nin nada naquele momento. Creo que a partir de aí empezou a tirar, porque creo que a partir de aí tamén se empezou a facer a foliada de Paisaco, que foi unha das primeiras que foi un rollo, pois monta unha carpa, hai un escenario, subes, levas as túas pezas, tocas, e aí íbamos solo con gaita, porque era o que tocábamos naquele momento. Tirando, houve un momento que íbamos moitísimo a repichoca, e a partir de aí empezaste a enganchar a isto, digamos. Supoño que enganchar é a palabra. Ver que hai outro... Porque ademais a min, eu de adolescente era un neno edgy, vamos a decir, que eu non son como os demais, eu son distinto, non me gusta salir de discotecas, pubs, calle de estrellas, no. Eu estou aquí con meu librito, lendo. Non me gusta este rollo, que ahora dá un pouco de asco cando recordas, non? Pero era así, esa parte do folclore como rollo alternativo, que era como vi eu con 16 anos, gustábame, sí. E a partir de aí entrei e estou con 28. Eu fixen, pa completo, facía baile, facía gaita, facía pandereta. Teatro, claro. Eu creo que tamén houve un momento que a gaita era como a reina do folclore. Como había un rollo de dignificar a gaita, el rollo de tocar con sinfónicas, concierto piano a gaita, que non sei moito de gaita, pero sí, houve un momento que había ese rollo, non? De intentar facer a gaita digna, que é un concepto un pouco feo e lle das unha volta, pero bueno. Que entrar no xogo entre baixa e alta cultura pareceme sucio, porque é un xogo que se utilizou para en contra da nosa música durante moito tempo. En plan, isto é unha pailanada que fan 4 vellos da aldea. O guai, o que é cultura é isto. E a mí parece moito máis interesante romper con esa dicotomía que seguir o xogo e ora, non, isto é digno e vámoslo dignificar xogando cas mesmas reglas que teñen eles. Pareceme máis constructivo esa maneira de velo que simplemente aceptar o mundo é así e se hai que ser así, pois somos así. Non sei. No, eu fui ao conservatorio de clarinete. O clarinete de Adrián é meu. Porque eu mira, esta é unha historia que checaron... Mira, conto xa. Eu fui ao conservatorio porque eu era un neno edgy. Eu quería ser un intelectual como a Lisa Simpson. Eu quería tocar o saxofón. E aquele momento que fun con miña nai ao conservatorio, quero tocar o saxofón, e o tipo de saxofón era o mesmo tipo que clarinete, e dixolle, é mellor que empeces con clarinete porque é un instrumento máis pequeno. É mellor, de verdade, isto é real. É mellor adotarse de clarinete a saxofón porque en realidad é o mismo sistema de sonido, en plan, é unha palleta que faz vibrar, e tes as chaves e das... Que ao revés. Que diste, eu quería facer saxofón. Ao final salín convencida cando dixeme que quería facer clarinete, como a Woody Allen. Agora é un referente un pouco raro, pero bueno. É verdad. Tuve durante 3 meses e aos 3 meses xo quería deixar e a miña nai dixo, comprei o clarinete, non. Vas a seguir aquí, polo menos os 4 anos, porque hai
hai, non me acordo como é o conservatorio, hai como unha parte de como é primaria, digamos, que son 4 anos, pues vas conservatorio superior, bla, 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 que ia que acabara como a eso de conservatorio para que lle sacara rendimiento ao clarinete. Hasta como un momento que ao final rompiu e deixei no medio, pero bueno, sí. Será un instrumento máis. Quero dicir, tamén hai violín na tradición galega e tamén hai violín no conservatorio. E pode haber pezas que non sexan tradicionais galegas ou como queiras que ti aprendes a gaita e non ten ningún problema. Non son visión... non... O sea, o conservatorio é o conservatorio e o tradicional é o tradicional e o que queiras. O sea, son como visións complementarias antigónicas, non sei. Non sei como decirlo, o sea, vexo ben, diríaxe, a presencia deso. Pero eso é ser geiteiro, tocar a gaita é ser geiteiro. Ou que outra definición hai? O sea, non é polo que se me conoce, é o que quero. Non me tes asociado con eso. Tocar e cantar, sí. Empecé un camiño en plan, hai un momento que tens que decidir e van moitas cousas, vamos a decir a verdad. Empecé o doutorado e dixen, pois, o primeiro que quito que é a gaita e deixei. Quero dicir, non planeo a futuro os meus hobbies, porque eu vexo como un hobby. Gústame máis. Solo él. Home, tampouco son unha persona de conexión, energía, non, en plan, gústame máis, gústame. O sea, o folclore pode vivir de distintas facetas e gústame esa faceta. Gústame tocar a pandereta, que tamén me gusta bailar, non digo que non, pero gústame máis a pandereta simplemente, sí. Gústame eso, ver que a xente baila co que tocas, cantar detrás de outra persona, non sei, gústame máis. Tamén. ¿Dónde está la pandereta de Diego? Mi hija de viejo, está aí. Queres facer esa pregunta? Vamos a hacer outra. Cuidado que leva cousas dentro. Quen se contou? E agora vai aparecer un Fallo de récord. que unha Bueno, se pode tocar todo. Eu quería, por favor, escoitar unha das túas versións. Vai a dar un infarto a alguén, A policía do Tradi anda por aí. Ella está dura y abusa, hoy salió con sus amigas. Dice que pa' matar la tusa, dice que va a matar la tusa. Ahora es ella quien los usa. De Karol G con Nicki Minaj, La Tusa. Porque ademais só fixo unha melodía extrañísima que creo que non é nada, creo que mezclei arcos con... non sei. A de Chayanne, canta de Chayanne. Ay, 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 hace desde el cielo, ay, ay, y me echaste el candelero, ay, ay, tú bajaste desde el cielo, ay, ay, mira niña si te quiero. Eu penso que non hai unha fronteira tan rígida entre música tradicional e o que non é música tradicional. Isto a poñerse filosófico, pero para min o que define a música tradicional non é algo dentro da música, senón as ferramentas cas que faz a música. Ferramentas en sentido amplo, falo de instrumentos, pero falo de como estrutura a melodía, como fraseas, as sílabas que hai, como se repite, como interacciona a xente que baila contigo, o público, os petos, como se estructura todo. Creo que todas esas normas que ao final todos entendemos, se bailas máis e cantas máis de 1 ou 2 anos entendes que hai ese marco fixo no que todos nos movemos e no que todos nos entendemos. Penso que todas esas cousas son o que define a música galega ou a música tradicional, a nosa música de raíz, como queiras chamar. Hai moitísimas pezas, por exemplo, penso en Consuelo, que ten un charleston que é
Pues, se estuvera Ramón de aquí, igual sabía o mellor que a pin que é. Arriba co tiro liro liro, abaixo co tiro liro lailo. Arriba co tiro liro, abaixo co tiro liro lailo. Estaba sentado nunha esquina cunha lata de sardiñas a cantar o corazón. Estaba sentado nunha esquina cunha lata de sardiñas a cantar o corazón. Esto, unha vez que estaba vendo a segunda en televisión española, como se chama este programa que ves cachos de programas anteriores? O Viaje ao centro da tele, que poñen interpretacións musicais en directo, pois había un grupo que non me acordo quen era que cantaba esta canción e eu penso que debiu ser así, que Consuelo viu isto en algún momento, escoitou na radio o que fose, incorporouno así e interpretouno da única forma que sabe facer, que é cas ferramentas que lle dá a nosa tradición ou que sea. Hasta tal punto que se ti non tes esta referencia externa e escoitas a Consuelo cantar isto, vas pensar que é unha peza tradicional. Porque para min é unha peza tradicional. Porque entender a tradición como algo estanco, algo no que non pode entrar ninguna cousa nova, non me parece productivo, parece unha visión que non é de futuro, o sea, parece pobre. Hai moitísimas máis pezas destes rollo, a mítica Ai, Dolores, Dolores mía, que te he soñado toda la vida, que é unha peza de Antonio de Molina, non me acordo. Ti adaptas o que tes as normas que todos podemos seguir para poder bailar, para poder cantar, para comunicarnos, porque isto é unha lingua, a nosa música é unha lingua que falamos todos, pois vas a ter algo tradicional. Penso que este charrestón que Consuelo cantaba era tradicional porque ela facía o tradicional porque seguía as normas da nosa música. Vas. O que hai que facer é non mentir, punto. A verdade que é que o 100% dos informantes eran monolingües en galego. Punto. Que pasa? Vivían no mundo. E tiñan referencias de fora. E tiñan o noso folclore e adaptaban o que viñan de fora o noso folclore. Eso implica que chegaron moitas coplas adaptadas, collidas, e que se cantaban directamente en castellano, outras que incluso podes atopar versións que están en castellano, ou vas a outro sitio, hai a mesma copla pero en galego, ou traducida daquela maneira. É normal, porque houve unha comunicación, houve un momento que pois, a través da radio chegarían moitas influencias de fora. Vexo que é o normal. Creo que, por exemplo, antes estuvo aquí Teresa dos Cucos, eu cantaba rollos romances, era todo en castelán, e había melodías que decías isto parece sacado da radio, pero non sei, quero dicir, non tiñas referencia. Se hai que traducilas ou non, pois é un debate que entra non tanto no tradicional, que entra no que opinas ti de a representación do galego na música, por exemplo. Pensas que debería ser máis ampla ou non? E iso podes facer traducindo as coplas que hai, escollendo outras coplas. Entendido o tradicional o que se enseña, eu creo que hai que enseñar as coplas en castellano, ou que se deberían enseñar as coplas en castellano. Ou, bueno, velas recollidas e ver que é o que cantaba a señora. E unha vez que ti teñas claro que esa señora solo era galega falante e todo ese rollo, pero tiña referencias de fora e adaptaba. Se ti tes claro eso, podes facer o que queiras. E o outro non é rollo tan de tradicional, rollo de no, eu considero que o galego debe ter espazo en todos os medios da vida pública, en cuida o ocio e a música que escoitamos, e, por tanto, vou facer algo monolingüe en galego. É unha posición distinta que eu tamén apoio, porque non. Pero non é algo relacionado co folclore. As pegatinas que un día chegou Miro e dixo, porque creo que tiña unha clase en Lira que estaban moitos nenos, a unha nena chegou que as pegatinas e refalochas. Empezaron a pegar as nenas pegatinas e unha vez chegou nos anos a clase e di, queredes? Pejillas, básicamente. Os outros pegaronlle, Rocío pegou unha, eu pegueille de princesas Disney, porque eran das pegatinas. Eu creo que son destas pegatinas rollo dos stickers de cando un neno do Parbolitos fai algo ben, porque poñen como good, well done, ok. Pero é chistoso. Wow, levo 6 meses, levo 6 meses. Non hai centro, bueno, está intentando retomar unha asociación que se chama Lumea, teñen clases de baile e clases de pandereta, pero centro galego como tal non hai, non.
hai unha clase de baile e eu axúdolle a ir a dar a clase de baile porque, bueno, díxome se quería facela, díxome, porque non? Sí, non sei, é unha forma de ocio máis, eu incorporeina, sí. Non o sei porque non vivín esa realidade. Claro, non podo saber a diferencia conscientemente. Non sei que se facía antes cando había acento galego e que non se fai agora que non o hai. Porque ademais, xusto, as novas clases empezaron xusto cando eu cheguei, quero dicir. A Iria Palomo non a conocía personalmente, contactou por mí por Instagram por terceiras personas que me conocían a mí, a conocían a ela, Charan, eu creo que foi Charan, o meu profesor de pandereta de cantigas, foi o que lle dixo, pois teño un alumno que vai ir a Bruselas tamén, bla, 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 e faloume por Instagram. E a partir de aí quedamos. Quer dizer, que é unha chica encantadora, majísima. É verdad. E daí empezou a decir no, porque hai moitos galegos emigrados que queren que lles dé clase de baile, non sei como facer, porque non cadín clase, bla, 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 bla. E empezaron a dar clase na su... Bueno, ten un baixo na casa, na clase aí. E ben. Por gustar, gústame todo, en plan, non teño este sentimento que ten moita xente de a miña zona, unha conexión especial, porque tampouco son así. Sí que é verdad, por ese rollo de que digo, de que é unha lingua que falamos todos, como nos entendemos, eu creo que a nosa zona, porque ao final movo con xente de aquí, movo con Rocío, igual prende todo, e claro, ti cando pasas dun maneo a empoñada hai unha recepción distinta da xente que está bailando, e claro, nesa lingua que falamos todos é como o acento, sabes? Ti cando fala, igual unha persona fala galego, pero é de Lugo, fala con outras palabras, o que sea. Non é o mismo que falar galego con unha persona daqui. Pois eu, é a visión que teño tamén do folclore, en plan, que pode gustarme moito o acento de Lugo, ou que sea. Igual que me gusta as pezas do sur de Galicia, que teñen melodías moi bonitas, as pezas da montaña. Pero as daqui, ao final, son relaciono con xente daqui e teñen esa resposta da xente daqui. Que é moi bonita. Tamén mola, non? Que a xente, que vexas unha repetición do que estás tocando ti na xente que escoita, na xente que baila. E claro, eso mola, sí. Así que diría as pezas de aquí, da zona de Bergantiños. Podo contar unha anécdota? Sí. Pois, a ver, desde que teño acordo, o meu avó paterno, ou sea, o pai do meu pai, eu acordo sempre mal, en plan, con demencia senil, en plan, pois eu que sei, non falaba, non se movía moito, non sei que, non sei canto. Pero disque que ele era unha persona moi alegre e moi cantarina. Que desde que estaba jubilado, el foi moitas cousas, estuvo nunha mina, bueno, non me acordo moito do rollo, pero tamén facía traballos na casa, rollo albanil, fixo o pallote de atrás, o que sei. E que traballando, mentre traballaba sempre cantaba e todo este rollo. E o momento que estábamos falando desto, o meu padriño dixolle, sí, porque tamén era como esta que ti cantabas, que era, non sei que melodía de poñerlle. De Sofán cara a Verdillo hai que pasar unha leira. Eu non quero saber nada dos marelos da regueira. Non sei se é a miña favorita, pero gústame porque, por unha parte, conéctame con un pasado que é meu, pero que non vivín de primeira man. Creo que é unha sensación que todo mundo que lle gusta o folclore empatiza moi ben. E por outra, gústame pola copla en sí. Porque é moi local, porque a Regueira é unha zona de 100 personas, que é entre Verdillo e Sofán. Marelo, que é un insulto, igual a xente parecelle mal, pero é un insulto concreto á xente desa persona que só vai entender a xente de Verdillo, Sofán e un pouco máis. Eu non sei a can lle isto, pero resulta que é un insulto moi reciente de despois da guerra, porque había moita xente que era rubia. Isto parece un rollo etimológico que hai que coller con pinzas, pero que é recente. É daquela, por unha parte, proba que en Verdillo non é que o folclore estuvera preservado, é que hasta fai pouco o folclore estaba vivo. A xente facía coplas, cantaba, ocorríanlle cousas novas,
porque creo que temos esta visión do folclore como unha foto en realidad un proceso que se adapta aos tempos. Fajo ruido, verdad? Un poquillo que no molesta, pero no vaya a ser que... Pero cuando vayas a ¿Cuánto responder fallo de así, récord hay aquí? Cuando respondas a la siguiente, mientras respondes la dejas luchando. Claro. Pero xa está, xa. Mentras respondo. Queres velo. Pero vou facer ruido cando responde, O sea, bueno, non falo, o que sea. Non te preocupes, gestionámelo. Venga. Non sei que decirche. Creo que moitas veces a etiqueta de tradicional se utiliza como unha etiqueta baldeira, como un caixón no que entra moitas cousas que son distintas. Que para ti o que é tradicional é unha cousa e que para outra persona tradicional é outra cousa distinta. Igual que para min o tradicional son as ferramentas, as normas que ti creas a música, para outra persona ve o tradicional como un repertorio, unha serie de pezas, esta sí, esta non. Este momento dulce do folclore, momento dulce, refírese, por exemplo, ao rollo de que agora na música comercial aposta pola música tradicional, a música que ten orixe na raíz galega, que sea. Que eu creo que hai polo menos hai moitas cousas que son temporais, porque agora hai un momento que o mainstream, os ointes, a xente que escoita música ten como moita permeabilidade á música electrónica, o noso folclore cadra ben ca música electrónica, no rollo de percusión moi agresiva, melodías de frases cortas moi repetidas, un timbre moi metálico na voz, que son como similitudes moi vagas, pero que axudan a que haxa unha función limpia. Por iso a gran maioría, hai moitos proxectos que mezclan a nosa música ca electrónica. E daquela eu vexo iso como algo temporal, como tamén agora levase moito como algo frente á globalización que hai como, ou vexo que hai un movimento como máis localista, non? Un rollo Zetangana sacou el madrileño, que iso é máis ben nostálgico, non é localista, pero, por exemplo, houve un momento que Judelín fai referencia... Judelín, non sei como se pronuncia, verdad? Judeline fai referencia a un traxe que creo que é da Jerez de la Frontera, das mulleres que só deixaban un ollo á vista. Eu creo que a música en xeral, sen ser a tradicional, mira moito por o local frente ao global. E tamén estamos nun momento moi intimista, por exemplo, rollo estou pensando en cando Rosalía, no seu disco de Motomami, saca a grabación do audio de WhatsApp de súa abuela, que lle manda cando ela está durante o confinamento Los Ángeles grabando o disco, sacou o audio da súa abuela, decide metelo no disco porque lle parece un momento emotivo, que quere reflexar, porque é un momento que vive ela. E todos eses cachos por separado fan ou é unha oportunidade grandísima para que o noso folclore teña representación na música comercial. Eso en concreto sí que creo que é temporal. Pero o rollo do folclore como vivir o folclore en plan xuntarse, entender que podemos facer música sin fora deses canles, que eu podo xuntarme cos meus amigos e cantar ali. Eu penso que iso sí que é unha visión a máis futuro e que iso non vai morrer, polo menos a medio plazo. As foliadas, que sea, iso penso que sí que vai seguir máis a largo plazo. O outro, pois non o sei. O outro creo que é algo máis circunstancial. Perdón. Non sei, é raro. É raro, porque é un tema con moitas espiñas, porque ti vas a grupos que ti escoitalos en riba do escenario, grupos, refierme a grupos tradicionales, en plan, dunha asociación, non vou dar nombres, vale? Dunha asociación que se suben, cantan cancións tradicionais galegas, que a maioría das copias en galego, baixan do escenario, estás ti cunha copa falando con eles mentres canta outro grupo, vanche falar en castelán. Porque é o idioma que usan moitísimos profesores que falan castelán hasta na clase de pandereta. E a min parece ridículo. Totalmente ridículo. Porque
ou nun lado ou noutro, non? O sea, nese sentido, tendemos moito a mitificación ou a exotización da lingua galega. Creo que se fai tamén un pouco ca música, ese rollo de sacralizala, non? De que el rollo a música cantaba esta muller maravillosa que conservaron esta tradición dos nosos antergos durante tantos anos, non sei que. Ese rollo daba un pouco de grima, porque ademais introduce ideas de rollo de pureza musical que eu creo que son un pouco problemáticas, vamos a decir. Porque ademais eu creo que van en detrimento do que era a tradición, porque evidentemente sí que había personas destacadas, rollo de personas que van ser máis accesibles a que ti fales con elas, a que un extraño, porque a xente que recollía eran extraños para elas, vaya, fala con elas, as graven e que non lles pareza mal, pero que en realidade a xente que tocaba era moitísima máis. Claro, esa é unha cousa que te das conta a posteriori, ou eu dime conta a posteriori. Eu pensaba que a xente que tocaba en Verdillo era Consuelo. E despois faz 4 preguntas un día na tua casa e resulta que quen tocaba era todo o mundo. E esa visión de sacralizala, puñela nun pedestal a nosa música, vai en contra deso, porque a música, ou eu penso que a nosa música era algo do día a día. Que todo o mundo, de tempo atrás, eu que sei da xeración dos meus abuelos, todo o mundo tocaba, todo o mundo bailaba, porque era a forma de ocio do día. E esa forma de como de poñelo nun pedestal, como separalo de nós, crear unha barreira que non existe, vexo un pouco rara. E penso que tamén se fai no galego, ese rollo de a palabra máis bonita do galego. Isto non se pode... Algo intraducible, morriña. Como... Sí que podes traducir morriña en castellano. Non sei, igual que podes traducir calquera outra cousa. Igual que receso, non sei como se diga receso. Como se di receso? Rancio. O sea, a ver, entendo que haxa xente que sinta esa conexión, pero non é especial. É o sea, a nosa lingua é unha lingua, igual que a lingua castellana é a que falábamos nós, non ten poderes máxicos, non é curativa, é unha lingua e eu teño que poder falar a miña lingua en calquera momento. Teño que poder falar a miña lingua no médico, poder ler nos xornais, ou que sea. Non é unha lingua de solo de música, solo do Conxuro da Queimada, solo de... Non sei. Non vexo mal o que haxa oferta. O boom que hai da música ou da nosa música da raíz no comercial chegou era un boom de xente que quería ir ás foliadas, ou sea, que está ben, pero se vai moita xente, vai ir tamén moita xente que é maleducada por simple porcentaxe. E eu creo que simplemente é un rollo de educación. Eu, cando non conocía a unha persona e tocaba con ela, eu preguntáballe se importaba. E agora, non. Tamén é un rollo de que, ese é outro tema, que nestes ambientes pois bebes un pouco. E eu entendo que se bebiches un pouco de máis, pois sexes un pouco máis faltón que eu son primeiro. E daquela é un pouco complicado, pero creo que simplemente é un rollo de educación. Ou simplemente que non se plantearon eso. Polo menos no tocar, que é o que máis fago eu, preguntaría antes: ei, importache que toco contigo? Por exemplo. Que é unha pregunta tonta que podes facer. Eu, incluso con Ricardo, moito tempo, sempre antes de empezar a tocar con él, se preguntaba, en plan, importache que toco contigo? Hasta fai pouco, seguía ofrecendo. Pareceme normal, non sei. É educación. Como estaba o pub de Santiago este? Donde lle pegaron a Íñigo Errejón? O Avante. O Avante! Que a miña sudadera nova que perjalar a miña madriña. É un hippie de aí rouboume. Que deis... Esos son terroristas gallegos. Ti non podes decir eso. Oye, que o Avante non lle rouba a nadie, ni son terroristas ni nada. Son decentes. Porque non é hippie. É sempre co... Pero igual é a Fonsagrada que ten problemas con ladrones. Por que? Bueno, este ano na Fonsagrada houve problemas con... A mí sempre que fun a Fonsagrada me roubaron algo. Houve problemas con Sempre. jefes. Ou unha bufanda, ou os guantes, ou un gorro.
Siempre. Siempre. Ai, acabouse. Ti non era a que manda solo. Traballa el. Por que traballa? Expliqueime ben ou non me expliquei ben? Enténdese.